boas, dende aquí, dende Hanoi, Vietnam. Nada, hoxe vou responder a unhas preguntiñas que me chegaron por aquí vía Twitter. A primeira delas é: que medidas de confinamento e seguridade chegaron a ser aplicadas en Vietnam para facerlle fronte ao virus? Bueno, medidas tomáronse todas, vale? Dende o confinamento absoluto, vale? Que leva activo agora mesmo máis de 25 días, até pechar as escolas en xaneiro. Para min, esta foi unha das medidas máis importantes que tomou o goberno de Vietnam. Tan pronto chegaron novas desde China dun novo virus. Apenas había 1000 casos na China, creo recordar, e aquí 2. O goberno tomou como primeira medida pechar as escolas e levan xa pechadas desde xaneiro. Para min, unha das máis acertadas. Outra foi clausurar tamén os espazos ao aire libre, tipo parques, campos de fútbol, onde se facían actividades en grupo. Outra, obviamente, foi cancelar todos os eventos multitudinarios, tanto concertos, eu que sei, unha das festas máis importantes aquí é o Ano Novo Chinese, son as vacacións do Tet. Se clausuraron un montón de eventos de fogos de artificio, de concertos. Bueno, a xente estaba bastante amolada por isto, a verdade, pero foi unha das medidas que tuvo moito máis éxito e que se pudo controlar o virus grazas a estas medidas en parte. Para min a máis importante, repito, foi a de pechar as escolas, porque os nenos son un transmisor de virus moi grande e aquí as escolas poden ter ata 1500-2000 nenos. Daquela, o mellor que puderon facer como medida para min foi esa. Bueno, a segunda pregunta é: como o goberno vietnamita combatiu a especulación cos produtos básicos e como garantiu o acceso universal ás máscaras? Isto, cando empeza a vir o boom do virus, por así dicilo, cando empeza a expandirse o virus, cando aquí hai xa 25-30 casos, algunha xente ponse nerviosa e empeza a comprar tanto material sanitario como comida un pouco o bestia, por así dilo. Cal foi a resposta? Eso foi un día, creo recordar que foi un mércores, vale, que chegou a un punto máximo que se veían un pouco de colas nos supermercados. Eso sí, nada de caos, non, todo moi ordenado. O que pasa que se viron as farmacias desabastecidas de máscaras, etcétera, etcétera. Entonces, como medida de choque, o goberno vietnamita o primeiro que fixo foi sacar un comunicado explicando que todo aquel que especulase co prezo da comida ou que especulase cun ben de primeira necesidade, como poden ser a auga, a comida, tería unhas multas moi severas, incluso penas de cárcere. Daquela a xente empezouse a comedir, a xente non comprou en masa, a xente relaxouse. A medida das máscaras, o acceso a máscaras universais, cando empezaba a haber certo desabastecemento, que, repito, só foi 1 ou 2 días o período que se estivo sin ter máscaras abondo nas farmacias, o goberno decidiu facer unha gran inversión en compra, cas súas fábricas, por así dilo, porque aquí moitas das grandes industrias dependen directamente do goberno. Daquela que fixeron, ponían na rúa a través da policía e o exército puntos de entrega de máscaras gratuitas, e a xente só tiña que pasar por ali e recollera, sin explicar nada, sin cubrir ningún papel, sen nada, simplemente pasar por ali e lle daban unha caixa de 10-20 unidades. Se a persoa falaba un pouco coa policía ou falaba co exército e explicaba que na casa eran moitos, pois a mellor llaman 2 caixas, e así. Ao principio o primeiro día repartiron máscaras quirúrxicas, vale? E a partir do segundo día, xa nos puntos de control que se facían pela cidade, se podían ver máscaras FPP2, nalgúns casos FPP3, bueno, isto foi un pouco como distribuíron o pobo. A policía e o exército se ponían nos semáforos e facían puntos de controles por toda a cidade e repartían as máscaras entre a xente de maneira directa. Outra das preguntas é: como se usou a tecnoloxía como ferramenta ao servicio do pobo? Isto é moi interesante, porque desde o primeiro momento o BOIT, o que é o Ministerio de Sanidade vietnamita, o que fixo foi implementar en Zalo unha aplicación como WhatsApp, por así dilo. O que pasa é que ten máis ferramentas. Zalo usa todo o mundo aquí en Vietnam, é o WhatsApp vietnamita, por así dicilo. O primeiro que fixo foi, con esta aplicación, vale, crear unha serie de notificacións e de avisos e de mensaxería directa con 2 ou 3 avisos por día, de como iban os casos, como iba crecendo, sacaban como un boletín diario a través do Zalo. Daquela, esa foi a primeira medida que se implantou. Estou moi ben porque en todo momento estabas informado e che daban 2 ou 3 partes ao día de como iban as cousas aquí. Por tanto, ti vías máis ou menos o número de afectados, o número de probas que estaban a facer, etcétera, etcétera. Despois foron un paso máis aló, co paso das semanas, 2 semanas despois, sacaron unha aplicación que se chama Smart City.
Neste caso, eu vivo en Hanoi, daquela miña Hanoi Smart City. Se vivera o que Saigón, Ho Chi Minh Smart City, así por cidade. Está moi ben porque che permite ver en tempo real o número de infectados, vale? Permíteche ver o número de probas que se están a facer, o número de recuperacións, permíteche ver en que puntos da cidade hubo casos de infección. Por tanto, a xente evita esos lugares e non pasa por ali, como é de pensar. Daquela está moi ben pensado por iso, porque é unha aplicación super completa que che indica en donde vive a xente que tuvo corona, os hospitais máis cercanos onde acudir, puntos de control que se fan pola rúa tamén, aleatorios. Por exemplo, outro día subi unha foto aquí diante da miña casa, facíase un punto de control durante todo o día, o día seguinte fixose 3 rúas máis atrás. Daquela, pois, bueno, a aplicación esta que inventaron é unha cousa brutal porque che permite ver onde estaban os infectados en tempo real, as probas que se están a facer en tempo real, permíteche ver os hospitais máis cercanos para acudir, os puntos de control, incluso agora tamén implantaron o punto de entrega de máscaras, podes ver en onde as entregan. O sea, como aplicación é unha cousa brutal, está genial e tes toda a transparencia do mundo e toda a información do mundo nela. En que momento do avance do virus en Vietnam foron pechadas as actividades económicas non esenciais? Esta é unha pregunta difícil de responder, porque non foi un peche, por así dilo, nunha forma xeral, sino que aquí foi por cidades. Cando chegou o punto máximo, eu diría que pois o día 18 de marzo, máis ou menos, cando hubo xa máis de 30 casos no país, mandaron un comunicado a todas as empresas dicindo que tiñan que empezar a frear a actividade e que toda empresa que tivera máis de 20 empregados tiña que parar a súa actividade. Eu creo que foi ese día o punto clave. De todos os xeitos, aquí foise facendo un pouco o estudio por cidades, por poboación, foron tomando, por exemplo, en Saigón, en Ho Chi Minh, o que Ho Chi Minh, pararon a actividade 8 días antes que en Hanoi porque hubo un brote de 10 persoas. Daquela pararon a actividade e despois, cando se viu que en Hanoi rebrotou tamén un pouco, pois foron a verdade que están moi sincronizados nese aspecto. Como cada gran cidade ten un grupo de actuación frente ao coronavirus, ten un grupo de persoas que está pendente, como un pouco as comunidades autónomas no Estado español, pois hai unhas autonomías así un pouco, aínda que dependen obviamente do goberno central vietnamita, pero teñen un pouco de control, van actuando según o que van vendo. Daquela, o día clave foi ese, pero realmente o peche de todas as empresas non esenciais a nivel xeral no país decretouse o día 29 de marzo, vale? A nivel xeral todas. Antigamente o día 18, o día 17, o día 16 foron pechando paulatinamente, pois por exemplo, grandes industrias que tuveran máis de 100 empregados, despois máis de 20, foi un pouco cambiante nese aspecto, pero bueno, ao final acabaronse pechando todas e a día de hoxe están todas pechadas. Bueno, imos ca seguinte pregunta. Como se pode valorar a actuación da sociedade vietnamita diante da pandemia? Esta pregunta é moi interesante e creo que é unha peza clave, vale, de todo o que está pasando no Vietnam e de como están vencendo o virus. O primeiro que fixo a xente cando chegaron as novas dende China de que había un virus foi: a maioría pecharon os seus pequenos comercios nas grandes cidades e marcharon para a aldea. Que fixeron con isto? En primeiro lugar, ao pechar os comercios, vou por un exemplo bastante sinxelo e rápido. Eu vivo nunha rúa na que hai 6 postos de comida, vale? Esos postos os 6 pecharon. Que fan con isto? Que a xente non vaya a comer fora, que a xente non marche a facer as súas comidas fora. O segundo que fan é aislarse, irse para unha aldea de 30, 50 ou ainda que sean 500 habitantes, pero que as posibilidades de contagio son moito menor, vale? E que están aislados do que é o tecido dunha gran cidade. Daquela, eso que fixo a maioría. De feito, despois das vacacións do Tet, moita xente xa non voltou. As vacacións do Tet son como o Nadal, por así dilo, deles, vale? E toda a xente marcha ás súas cidades de orixen e quedas ali 15, 20 días ca familia, celebrando e festexando o Ano Novo Chino, o Ano Novo Lunar Chino, vale? Que, bueno, ten que ver co tema do budismo. Que fixo moita xente? Xa non voltou á grande cidade, xa quedou ali, e leva ali, pois, 3 meses. Daquela o que fan é non ser transmisores do virus. E despois, o que fixo a xente na cidade, vale, seino por amigos e coñecidos e compañeros do traballo, falaban cos familiares, por exemplo, unha familia que vive nunha casa e viven 15 persoas nunha mesma casa, vale? Ou que viven 10 persoas nunha mesma casa, unha casa familiar. Se teñen un tío, unha tía, un primo, unha prima, calquera familiar que viva só na cidade, o que facía esa persona era ir facerlle a compra e deixar as bolsas na porta da casa, sin entrar en contacto con eles.
Moitas familias fixeron isto, joder, é unha medida moi interesante, sin que ninguén o dixera. Por qué? Porque unha persona que vive sola ten menos posibilidades de contagio e de contagiar o resto. Daquela esa persoa vai facer a compra por resto e deixa na porta da casa. Outras medidas, a xente casi non pisaba a rúa. A xente era superconsciente de que non se decretase un estado de cuarentena ou que non se decretase un confinamento, a xente tiña que ficar na casa. E por que tiña que ficar na casa? Porque eles viviron outros virus. Viviron o MERS, viviron a gripe aviar, viviron outro tipo de virus tamén bastante perigosos aquí, e saben o que fan os virus, e saben como actuar fronte a un virus. Contoume un compañeiro meu do traballo que eles nas escolas, vale, recibían, tamén aparte de recibir, bueno, aquí faise a instrucción militar, por así dicilo, faise o entrenamento militar, vale, todo o mundo está adestrado militarmente, pero aparte nas escolas militares tamén se facían este tipo de ensinanzas sobre como combatir un virus, como facelo a nivel social, etc. etc. A resposta do goberno e a sociedade vietnamita pódense considerar como satisfactorias nomeadamente en comparación coas potencias capitalistas, pois obviamente as cifras non minten. A día de hoxe en Vietnam, 268 casos, 199, creo recordar, 199 recuperacións, dos cales 65 casos son importados, 0 mortes, as cifras falan por si solas. Pois claro, que non satisfactoria, sino un exemplo, vale? Porque recordar que facemos fronteira con China, que Vietnam fai fronteira con China, e non se pechou a fronteira hasta que se pecharon todas as fronteiras. Quero dicir, Vietnam non pechou primeiro a fronteira con China, se mantuvo aberta hasta que fai cousa de 25 días, se pecharon todas as fronteiras aquí e quedaron todas pechadas. Pero con total normalidade seguía aberta a fronteira, eso sí, con medidas excepcionais, obviamente. Se medían temperatura, se montaron hospitais de campaña para a cuarentena xa directamente na fronteira sin que a xente entrase e fixera aquí a cuarentena, etc. etc. É unhas satisfactorias falaría de que son exemplo, de que son un exemplo a seguir, non polas potencias capitalistas, sino por calqueira pobo que queira salvar a súa sociedade, que queira salvar ao pobo e que queira mirar pola saúde da xente que vive no seu pobo. Daquela non é que sexan satisfactorias, repito, para min son un exemplo. Está Vietnam enviando axuda humanitaria exterior? Sí, mandou mascarillas a España, mandou material sanitario a Estados Unidos, mandou tamén a Rusia, aínda que non fai falla, mandou a Laos, mandou a Tailandia, realmente están mandando a moitos países que necesitan, o que pasa que tampouco poden excederse porque teñen un gasto delimitado para ese tipo de cousas. Pero vamos, mentras que os Estados Unidos mandaron aquí bombas, destrucción, napalm e demais, e montaron unha guerra, mentras que as potencias imperialistas vinieron aquí a saquear, a asesinar ao pobo de Vietnam, Vietnam o que fai é demostrar o que é o comunismo, é demostrar o que é o socialismo, que é a humanidade, e lles envía axuda agora, que non tiña por que facelo, e máis, eu non sería partidario de mandarlles nada, pero eles demostran así que teñen un gran corazón e de cales son os valores que ten esta sociedade e que ten este goberno a día de hoxe. Eu resumiría da seguinte forma: mentras eles mandaban bombas para matar aquí a xente, o pobo vietnamita manda mascarillas para salvar o pobo estadounidense. Ese é o mellor resumen. Cando che pregunten que é o socialismo, ou que é o comunismo, ou de que carácter humano está dotado o socialismo ou o comunismo, respóndelles con isto. Mentras que aquí os Estados Unidos viñeron a desfacer por completo un pobo, a masacrar por completo un pobo, eles agora lles mandan mascarillas. A xente que ten os seus avós enterrados por culpa dos Estados Unidos, agora lle está a mandar mascarillas a Estados Unidos. Realmente pónseme a pel un pouco de galiña falando disto, pero bueno, este é o tema de axuda humanitaria. Crees que as medidas e a resposta de Vietnam gardan relación co seu modelo socioeconómico? Totalmente. Totalmente. O primeiro que fixo o Partido Comunista Vietnamita foi facer unha partida extraordinaria de máis de 50 millóns de dólares para o tema das mascarillas, para o tema do material sanitario, para o tema dos hospitais, equipounos antes de tempo. O sea, aquí as medidas tomáronse en xaneiro. Estamos falando de que apenas na China había 1000 casos oficiais e aquí anticipouse dunha forma brutal o goberno, co tema das máscaras, co tema da comida, co tema da maquinaria para os hospitais, co tema do personal dos hospitais, porque cabe recordar que non só foi o tema material, sino o tema persoal tamén. Movilizaron máis de 3000 médicos de todo Vietnam
vale? Para Hanoi. Persoal sanitario movilizaron para aquí. Movilizaron a máis de 150 neumólogos dos mellores que ten o país, movilizáronos aquí, porque aquí era onde estaba o foco máis grande e onde en principio había máis posibilidades de risco, porque a gran cidade máis cercana a China. Todo isto foi anticipado polo goberno vietnamita. Sin un modelo socioeconómico, sin un modelo a seguir como que ten o Partido Comunista, isto sería impensable. Pero impensable non só aquí, sino na China, sino como estaban combatindo en Cuba. O sea, todo ten que ver con modelo socioeconómico. A sociedade de aquí é unha sociedade superdisciplinada, super empática, super humana, vale? Eso vai nos valores da educación. A educación depende do Estado. A educación depende do Partido Comunista de aquí. Despois, o tema económico. O tema económico, é certo que non hai un comunismo, un socialismo como tal instaurado en Vietnam. É moi similar o modelo de mercado, eu diría que é moi similar ao chinés, por non dicir que calcado ao chinés, só que con un pouco máis de control a nivel interno, a verdade, e a nivel externo. A verdade que aquí xe hai un forte control sobre os capitais, que o mellor en China xa está deixando de ter ese control ou tenido de outra forma, por así dilo. Pero é certo que sin este modelo socioeconómico, Vietnam a día de hoxe tería os casos que ten Tailandia, por poner un exemplo. Ou algún outro país que ten xa milleiros de casos e que ten xa centos de mortos. Claro que é directo, é algo que ten relación directa, vamos, neste aspecto. E nada, hasta aquí as miñas respostas, espero que vos iban de axuda ou pasar a ir de algunha dúda que teñades. E nada, se no futuro queredes facer máis preguntas, eu estou aberto a respondelas. Se queredes cifras ou concretar un pouquiño máis, tamén se pode. Pero bueno, a grandes rasgos é para que todo o mundo entenda. Estas son as medidas que tomou o goberno vietnamita, que tomou a sociedade vietnamita. E nada, espero disipar algunha dúda. Así que nada, vémonos noutra.